Universidade de Santiago de Compostela baixo a dirección do catedrático Carlos González, actual representante científico de España no CERN. Carlos Salgado completou a súa formación con diversas estadías na Universidade de París Sur, no CERN e na Universidade de Roma da Sapienza, nas que traballou 10 anos hasta que en 2008 volveu a Santiago. Conta con 90 artigos publicados, sendo dos máis citados polos investigadores da súa especialidade de investigación. No ano 2011 recibiu unha bolsa Starting Grant do Consello Europeo de Investigación para estudar e interpretar os resultados do Gran Colisor de Hadróns de Genebra, LHC, situado no CERN. Tratábase de interpretar os resultados dos experimentos do LHC, consistentes en estudar os estados da materia en condicións extremas de temperatura e densidade, provocando a formación do que se coñece como plasma de quarks e gluonos, é dicir, o estado que presentaba a materia entre 20 e 30 microsegundos despois do Big Bang, presuntamente a orixe do universo actual. Moitas gracias pola presentación. Escoitas. Como teño pouco tempo, moitas transparencias, vou empezar xa. Entón, bueno, só decirvos que eu estudei nun instituto Conforte, tamén que era un instituto do estilo deste. Despois fixe unha carreira como montastes na Universidade de Santiago, fixe unha montastes en Santiago, despois fui polo mundo, despois en Santiago, para que os saibades. Vou empezar xa porque como tedes estes 50 minutos que a mí se me ven un pouco nervioso, así a ver se tratamos de deixar algún tempo así, ao final se queredes facer alguna pregunta, vou empezar xa ca charla, que vai ser unha charla sobre a física de partículas, o que se fai no LHC. Titúlase a Europa dos bosóns, que vades ver uns minutiños porque é a Europa dos bosóns. Entón, bueno, isto é unha proba de agudeza visual. Que está a pasar aquí? Hai unha cousa que aparece aí unha pantalla, que son uns puntiños negros, unhas líneas verdes e vermellas, un bultiño no medio, e de repente, cando aparece eso, pois uns señores que parecen bastante serios, poñense a aplaudir e están moi contentos. Hai dúas posibilidades, son físicos, os físicos son raros, isto xa sabemos todos, e a outra posibilidade é que acaban de descubrir unha nova partícula que vai revolucionar o coñecemento do universo. Non son excluintes, probablemente as dúas son certas. Bueno, como sabedes, isto que hai aquí, como sabedes, descubriuse unha cousa no CERN que se chama o bosón de Higgs, que vou falar un pouquinho, non moito, e ese bultiño de aí, porque se puxeron tan contentos todos estes señores, ese bosón de Higgs, eso valeu o Nobel de Física deste ano. Era unha partícula que se levaba buscando por entre a tanque. Isto foi no CERN, isto é o auditorio principal do CERN. Eu estaba aquí porque non pasamos por sitio no CERN. Hai unha cousa bastante simpática, probablemente non podedes ver moi ben, pero de aquí para baixo a xente ten canas, de aquí para arriba a xente non ten canas. E iso é porque o que fixeron foi, basicamente, poñer con invitación, isto foi onde se presentaron os resultados do descubrimento dunha nova partícula. Fixeron por invitación esta parte de abaixo e deixaron libre a parte de arriba. O seminario que se facía era a 9:30 da mañá, me parece. Eu cheguei a 6:30, algo así, para intentar por el sitio, era completamente imposible. Isto foi un plan de concepto de rock, o sea, non estou en idade de estar durmindo de unha forma, non saco de dormir. Pero toda esa xente de aí eran estudantes, xente máis nova, pois que pasou aí a noite, moitos deles pasaron a noite dormindo para coller sitio. Estaba completamente cheo, estaban completamente cheas moitas outras nas salas. Porque, bueno, como probablemente xa sabedes, é unha cosa moi importante. Ese mesmo día, o descubrimento presentouse no CERN, en Xenebra, e ao mesmo tempo había unha conferencia en Australia onde se presentaban unha forma, digamos, máis en formato de conferencia estes descubrimentos. Bueno, eu ia a esa conferencia en Australia e, bueno, ves
suplemento cando na televisioncita esta do asento que tes diante no avión, cando sabedes que nos avións nos voos estes longos, pues muchas veces tes unha televisioncita para tratar de esquecer que non tes sitio para as pernas. Entón, a primeira noticia que había aí era o descubrimento desa palabra. Ben, explico tamén porque a charla se chama a Europa dos bosóns. Le Monde, que como sabedes probablemente é un dos periódicos dos xornais máis importantes en toda Europa, que é un xornal francés, fixo unha editorial hai anos, isto é do 2008, se non me equivoco, bastante antes do descubrimento, que chamaba Le Monde du Bosón, que é dicir, a Europa do bosón, non dos bosóns, pero do bosón. Básicamente o que está dicindo aquí é que cando o CERN, que como sabedes, como diría no final, é un organismo europeo, unha das primeiras organizacións europeas, que se creou despois da Segunda Guerra Mundial, onde se reúnen todos os esforzos, unha gran parte dos esforzos en física de partículas europeos, aglutina unha grande parte dos esforzos en física de partículas europeos e atrae tamén investigadores de todo o mundo. Pois cando todo eso, cando Europa se pon de acordo para un proxecto científico tan importante, pois somos capaces de crear este acelerador que, bueno, anos despois desta data, descubriu como son os non? Bueno, pois vamos a empezar o importante. O importante é o universo. Queremos entender como están feitas as cousas, cal é a estructura, como se organizan, etc. Por que necesitamos aceleradores de partículas? Esta é unha transparencia bastante simple, no sentido de que se eu quero medir cousas do tamaño normal, tamaño usual entre nós, como se digamos 1 metro, 2 metros, 5 metros, 10 metros, cos meus ollos sirven, podo ver cousas dese tamaño. Se eu quero ver cousas moito máis pequenas, por exemplo, unha milésima de metro, unha milésima de milímetro, como células ou virus, necesito un telescopio destes que agora se compran nos chinos. Pero que os primeiros eran instrumentos científicos moi caros. Se quero ver cousas ainda máis pequenas, como átomos, pois necesito uns microscopios máis potentes, como microscopios electrónicos, cousas así. Se quero ver cousas ainda máis pequenas, como por exemplo protóns ou núcleos atómicos, necesito uns microscopios ainda máis potentes, e esses microscopios son os aceleradores de partículas. Os aceleradores de partículas son os microscopios máis potentes que temos. Entón, a medida que quero ver cousas máis e máis pequenas, necesito aceleradores de partículas de enerxías máis e máis grandes. E por outro lado, pois, o mesmo, se quero ver estrelas ou planetas, necesito telescopios. Se quero estudar as galaxias ou estructuras máis complexas no universo, pois necesito radiotelescopios e telescopios cada vez máis e máis potentes. Como sabedes tamén, como dixeron as nossas compañeras na presentación, o universo comeza nun Big Bang, isto é unha teoría bastante establecida, non hai moita discusión ao respecto. E foi evolucionando até o que conhecemos hoxe. A evolución futura non a conhecemos exactamente, hai observacións cosmolóxicas que nos din como pode ser, pero non vou entrar niso. Pero o que me interesa decir agora aquí, o que me interesa resaltar, é que se pensades en todo o universo está composto de partículas, todo está composto de partículas, como si que sabedes, de protóns, electróns, por exemplo. Se vades hacia atrás no tempo, nos instantes primeiros non podían existir nin galaxias, nin planetas, nin persoas, nin nada de nada, que non fose partículas elementales. Entón, nos instantes primeiros do universo, o que había eran só partículas elementales que interaccionaban de forma elemental. E iso é precisamente o que se estudia en física de partículas. Entón, hai unha conexión entre a cosmoloxía e a física de partículas, o máis grande e o máis pequeno, porque todo comezou con un átomo. Entón, de alguma maneira, máis veces o que se di é que o LHC ou estes aceleradores
estudando o máis pequeno, pois estudamos tamén como era o universo nos primeiros instantes, o universo máis antigo. Como retroceder no tempo, pero non é nada. Ben, como se fai isto? Vos sabedes como se fai isto, de feito. É dicir, como se fai realmente, como facemos os físicos como se desenvolve a teoría, como se desenvolve, como se chega ao coñecemento da natureza. O que necesitades é un físico teórico. Eu son un físico teórico, pero este é o físico teórico máis importante que a mí. Aquí está explicando a evolución do universo. Vedes aquí este é o momento inicial. Aquí hai unhas cousas de supergravidade. Necesitades un físico experimental tamén. Os físicos experimentais, pois, normalmente non son tan listos e tan guapos como os físicos teóricos, todo o mundo sabe. Necesitades un enxeñeiro ou varios. Os enxeñeiros normalmente son os máis frikis de todos. Despois, o que máis nos gusta aos físicos teóricos é unha pizarra. É dicir, os físicos teóricos son felices se teñen unha pizarra e outro físico teórico ou unha física teórica a poder ser. Aquí veñen unha física teórica, como sabedes, non se sabe ben na serie, pero bueno, está disfrazada de camareira, pero é unha física teórica. E aquí están discutindo estes Flavor-Chain Neutron Currents, que son estes diagramas onde un quark top se desintegra con este tipo de reacción, un quark charm e un bosón Z. Esta é a matriz de cálculo de Mascava. Non vos vou explicar todo isto, pero isto foi tamén un premio Nobel de Física no 2005, no, 2007. Ben, unha vez que os teóricos o que máis les gusta, como dixen os teóricos, o que máis les gusta é unha pizarra. Queren discutir moito, decir, eu teño razón, non tites razón, e ao final, normalmente, como facemos é tratar de discutir moito, porque a veces se non se che ocurre a ti algo aquí só, pois, entre dous ou tres, pode se che ocurrir algo que sexa relevante. Unha vez que tes unha teoría, tens que falar do teu amigo experimental para que a mira. É dicir, mira, temos unha cousa fantástica aquí que queremos medir seguro que é o que son de Higgs. Normalmente o físico experimental o que dixe, eso todos os teóricos decides o mesmo, non? O que tens que facer é, bueno, tens que pagar unha suculenta cea para intentar convencelo de que vai aí a medir o que ti estás propoñendo. Do que se trata é de que unha vez que tes unha teoría, unha explicación teórica para algo, tratar de confrontar o experimento. Os experimentos son o que fan os experimentais. Os experimentais son colaboracións de 3.000 persoas, entón non é fácil que che fagan caso. Por ese é o traballo dos físicos e por eso discutimos. Ben, aí atrás tedes unhas cousas de teoría de cordas na pizarra. Os experimentais, entón, discuten, unha vez que convenciches o teu amigo experimental, discuten porque os experimentais tamén queren ter boas ideas para tratar de descubrir algo. Se vai Higgs, e lle digo a experimental, mira, se mires aquí, vas a descubrir o Higgs. Pois eso é importante. Entón, falan os enxeñeiros, de mira, necesito pedir isto unha resolución temporal de microsegundo, non sei, cousas que os teóricos non entendemos nada. Os teóricos normalmente nunca falamos cos enxeñeiros porque non sabemos moi ben de que falamos. Entón, os experimentais son os que desenamos. Ben, entón, poñen a funcionar o experimento, que vamos ver a nos experimentos do CERN. E a parte máis divertida é agora. Digamos, isto todo xa pasou, ou está pasando, pero a parte máis divertida é cando xa está o experimento, cando está funcionando, cando empezan a ver resultados experimentais. Porque entón, cando todo comeza a funcionar, hai moitas reunións, moitas conferencias, entre todos, para tratar de comprender os datos experimentais. E os teóricos sempre queremos ter a razón, é dicir, sempre decir a miña teoría é a verdadeira. Os experimentais sempre queren decir a teoría deste teórico non é verdadeira. Porque como traballa, eso é o método científico, exactamente. Tratar de unha teoría, porque sexa bonita ten que ser certa, e moitas teorías bonitas que non sabemos que sexan certas. Entón, pois hai unha especie de discusión sempre científica. Normalmente necesitas sempre un frase de flash, eso sempre axuda cando vas ao congreso para que se tome un pouco máis en serio. Vale? Entendistes como funciona? Xa está, é como funciona. Entón, agora vai vir unha parte un poquinho máis conceptual do que facemos en física de partículas. Isto é como funciona
digamos, a nivel práctico, a nivel sociológico, cómo funciona a comunidade de física de partículas. Está bastante dividida entre o nivel experimental e os enxeñeiros que son os que están aí nos comunicadores básicamente. Pero agora vamos a explicar como se fai, como se chegou a comprensión actual do universo. Entón, vamos a facer un xogo que é buscar simetrías ocultas, que é o que fai a física de partículas. Sabes o que é iso? Ese é o non sabedes como se chama iso? Bueno, pues non vou dicir. É unha das esculturas máis importantes na historia da arte, é unha escultura grega que apareceu, foi descoberta en Roma, é a orixe do Museo Vaticano. Ben, por que coño isto? Porque vamos buscar simetrías nesa escultura. Vedes alguna simetría? Bueno, vou descubrir algunas simetrías, que o único que tedes que facer é pedir unha foto e pasar a tarde de domingo, que non tedes outra cousa que facer buscando simetrías. Normalmente están aí, porque a xente que fixo esta escultura meteu simetrías, que están ocultas. Entón, podemos facer aquí os rectángulos, aquí hai un rectángulo, aquí hai un rectángulo. Estes rectángulos son rectángulos especiais, que se chaman rectángulos áureos. Un rectángulo áureo é un rectángulo que, se editamos un canado, tamén aquí un canado, o que queda é un rectángulo que era proporcional a este, tamén un rectángulo áureo, que se editamos outro canado aquí, pois queda outro rectángulo que é proporcional a similar ao anterior. Entón, bueno, podes facer unha conta aí para ver a proporción entre este lado e este lado, ten que ser este número, que é a proporción áurea, que aparece moitas veces en arte. Ben, bueno, pois aí vedes ese sobretángulo. Se xogades un poquinho máis, podedes ver que esa mesma proporción aparece aquí, vale, repetida varias veces. Entón, que quere decir isto? Non quere decir que apareza unha simetría aí porque é a natureza, é dicir, que a persoa ou persoas que fixeron esa escultura coñecían e puxeron a posta esas simetrías están ocultas, que non as vemos, pero que nos diz porque para nós, no noso cerebro, que normalmente entendemos as simetrías como algo vero, pois isto nos resulta agradable. Ben, outra máis, esta xa é uso, esta é unha cosa que se pode descolocar en internet, vale, o parte non. Esta, a ver se sabedes o que é. É sempre ese numeriño, vale? Ese numeriño que puxen antes da proporción áurea. Aí, claro, sabedes o de Apple, pois tamén está aí. É dicir, que puxeron aí ese numeriño, non é que aparece esa por casualidade. Ben, entón, eso é o que se fai en física de partículas, tratar de buscar esas simetrías que están ocultas. Vale? Se eu miro aquí, miro pola ventana, pues, non vexo aparentemente ninguna simetría, pois hai árboles, hai cousas. O que necesito é ordear na miña cabeza de alguna maneira todo o que está a pasar. E ese ordear é buscar a simetría. Vale? Vou poñer un exemplo un segundinho. Entón, do que se trata é de buscar as simetrías do universo, porque isto de buscar a súa organización a nivel máis fundamental, e tamén cal son as componentes últimas da materia. Ben, esta é a foto máis precisa do universo primitivo, do universo Big Bang, que temos, que é de marzo de 2013, dese satélite Planck, que tamén é un satélite europeo, e pola que sabemos que a composición do universo, a materia ordinaria, que somos nós, protóns, neutronos, estas cousas así, digamos, ordinarias, eso o 5% de todo o universo. Non sabemos todo o que sabemos, o que vos vou explicar é o 5% do universo. Hai como un 25% que é algo que se chama materia oscura, que non sabemos o que é, e hai pois un 70% o resto de algo que se chama enerxía escura, que sí, que non temos nin
idea de que pensamos que pode haber alguna pista de materia oscura con el HC nos próximos anos, 10, 20 anos, e en algún caso de actividades físicas, pois pode ser sobre una materia oscura, tamén é demasiado tarde. Desto, pois, por o momento non temos moita idea. Vale? Ben, entón, por que estamos tan interesados nas simetrías? Vou poñer uns exemplos aquí, uns experimentos que vou facer, como non son teóricos, non sei facer moitos experimentos, vamos facer aquí na entón, ben, imaginade que tedes aí os robots e que non sabedes nada de Star Wars, é dicir, que non sodes deste planeta, mirades aquí e decides, bueno, pues temos os robots dourados, non sei como máis. Pero, miro os robots, empezan a moverse, e vexo que o que fai este é exactamente o que fai este, pero como reflexado en un espejo. Entón, isto é unha simetría, veréis que é unha simetría especular, está facendo este exactamente o que está facendo este. E isto está dicindo algo da estructura interna. O que está dentro desta caixinha, pois non son dos robots diferentes, o que é un robot que se está mirando no espejo. Entón, se miro as simetrías dun determinado problema, de unha determinada estructura, unha determinada que se está mirando, as simetrías normalmente están relacionadas con estructura interna, as cousas que se repiten e que teñen unha estructura interna. Aquí, neste caso, pois, estas simetrías están dicindo que eu non teño un robot, senón que a estructura interna deste cadernillo de aquí, pois é un robot que se mira nun espejo. O exemplo que coñecedes todos, a estructura interna, en que probablemente nunca se vos presentou desta maneira, é a tabla periódica. A tabla periódica é pois, un conxunto de observacións que fixeron ese científico de Leo no século XIX e viu que había unha serie de regularidades nos elementos químicos que coñecía e os puxo nunha tabla e funcionaba. Pero aí non hai ninguna teoría, ele simplemente puxo observacionalmente, observou que había unha serie de regularidades e os puxo nunha tabla. Esas regularidades, este ordenamento, está nos dicindo, podemos relacionar con a simetría un pouco máis complicado que o que puxe antes, pero que nos está dicindo que o que hai aquí non son átomos, non son partículas indivisibles, sino que ese ordenamento está nos dicindo algo de unha estructura interna. E agora xa o sabemos, é dicir, estas cousas de aquí, os átomos son, pois non son partículas fundamentais, están compostos dun núcleo atómico e de electrones, e o núcleo atómico está composto de protóns e de neutrones, e estas son cousas que xa sabemos. Pero nese momento non se sabía, pero ese ordenamento de aquí estábamos dicindo que había algo subxacente, algo complexo. Entón, bueno, como se descubriu este núcleo atómico? Que sea un punto importante tamén, porque eu podo ver un ordenamento, pero se non miro cal é esa estructura, cal son os ladrillos que forman esa estructura, pois non aprendo. Entón, o núcleo atómico descubriu no Rutherford hai 103 ou 104 anos, nun experimento que podedes facer, bueno, digamos, non podedes facer vos, pero, digamos, a idea do experimento é moi sinxela. Imaginadme que vades uns amigos ao billar, poñedes unhas bolas aí de billar, e tapades, e te preguntades pois, cantas bolas hai. Non podedes mirar, claro, non podemos mirar no núcleo atómico. Non. Entón, que se vos ocorre? Pois lanzar outras bolas e mirar as que saen. E como saen? Cara onde saen? Vale. Entón, bueno, pois aquí contades todas as bolas, que saen, cara onde saen, e iso divos cal era a estructura que había debaixo desa cousa que estaba tapada. E isto é como o experimento de Rutherford. O experimento de Rutherford é unha lámina de ouro e unhas partículas alfa. Rutherford non sabía o que había na lámina de ouro, entón disparoulle partículas para ver que había. E mirou cada onde saían as partículas. E así descubriu o núcleo atómico. Ben, pois isto é o que se fai até agora nos experimentos de física de partículas. Facemos colisións de partículas para estudiar a súa estructura, para tratarse de romper a estructura interna das partículas. Ben, entón o que dixen por agora, esta é a parte máis conceptual, a partir de agora bastantes focos, de acordo con as ustedes. O que dixen por un momento é que as simetrías son moi importantes, a orde moi importante, porque se nos di a estructura interna de algo,
estructura é o que queremos estudar. Dixen tamén que con experimentos de colisión se podo estudar a estructura interna dun obxecto. Entón, a pregunta é se con experimentos de colisión eu tamén podo estudar geometrías, que é o que máis me interesa. Bueno, a resposta evidentemente sí, senón non la faría desta maneira. Entón vamos a facer agora dos experimentos en dous billares. Entón, en mismo que antes, tapamos aquí, non sabemos o que hai, lanzamos unha bola, bueno, por arriba sai para un lado, por aquí máis ou menos igual, non podemos saber moito, porque repetindo unha vez só o experimento normalmente non aprendemos moito. O que necesitamos é repetirlo moitas veces, pois os aceleradores de partículas teñen que haber moitas colisiones. E mirar o que pasa. Entón, o que pasa aquí arriba, no billar de arriba, é que as bolas arriba, que van arriba e as que van abaixo, son basicamente as mesmas. Isto está nos dicindo que a simetría deste obxecto aquí é tal que se o cambio que hai arriba porque hai abaixo é o mesmo. Vale? Obteño exactamente o mesmo resultado. É dicir, o obxecto, non sei o que hai aquí, pero o obxecto que hai aquí, se o cambio de arriba para de abaixo, ten que ser o mesmo. Aquí non pasa igual, a maior parte das partículas saían para arriba, se o cambio arriba con abaixo, pois o resultado non é o mesmo, e por tanto, este obxecto de aquí non pode ser igual se o cambio arriba e abaixo. Claro? Entón, pois, facendo estes experimentos de colisión, pois, podo estudar as simetrías dos obxectos que teñen. Vale? Queredes facer alguna pregunta por medio? Ben, pois, facendo este tipo de experimentos, chegamos á estructura da materia que coñecemos, os protóns que coñecedes desde moito tempo, pois non son partículas elementarias, son partículas compostas de 3 quarks, 2 quarks up e 1 quark down, se chaman, que están unidos pola forza forte, que son gluons, son unha especie como de pegamento, aí, e que están dentro, pois, como unha especie de bolsilla, non é que sexa unha bolsilla física, pero non poden sair de aí, e iso é un protón. Estes quarks pertencen a unha familia de partículas que se chaman fermións. Os fermións son as partículas de materia, é dicir, como se fósemos ladrillos, e os gluons son bosóns, e os bosóns son as partículas portadoras da interacción, que como se fose o pegamento. De acordo? Entón, temos un tipo de partículas que son os ladrillos, e outro tipo de partículas que son as que pegan estes ladrillos entre si. Eses divídense entre estas fermións e bosóns. Ben, e isto é todo o que coñecemos no modelo da estructura da materia a nivel máis fundamental, que está resumido aquí nesta página. Entón, o que coñecemos é que hai unhas partículas que se chaman quarks, das cales, pois, xa vos dixen que o quark up e o quark down son os que están formando os protóns e os neutrones. Hai ademais outras cartomais, entón hai estas que se chaman up, down, charge, strings, todo. Ben, estas son, con estas podedes formar protóns e outras partículas parecidas aos protóns. Ademais, hai outras, as que coñecedes o electrón, que se chaman electróns. E hai o electrón e outras parecidas, o electrón, que son o muón e o tau, que a única diferencia que teñen co electrón é que teñen unha masa máis grande. E despois hai unhas bastante particulares que son os neutrinos, que son partículas neutras, non teñen carga eléctrica e ademais prácticamente sen masa. Eu sei que tiene masa, hai un anos, pero prácticamente sen masa. Ben, estes serían os ladrillos, digamos, da materia. E estes ladrillos están unidos por forzas, e as forzas pues, tamén son partículas, entón temos os gluons, que xa lo dixen antes, os fotóns, que son os da interacción electromagnética, os fotóns e a luz. E despois hai outras dúas máis, os zeta e os W, que son as partículas da interacción zeta. E despois está o bosón de Higgs, que coñecedes das noticias, que é o que dá masa a todas estas partículas, e ademais non só eso, sino que sen o bosón de Higgs na teoría non tería ningún sentido, porque non se podería calcular nada máis cosas. Ben, por que lle chamei a charla Europa dos bosóns? É porque, basicamente, todos os bosóns foron descobertos en Europa. Entón, os fotóns, bueno, fotóns é a cousa así un pouco máis
formada por partículas, aparece xa nos gremios, non? Constante, se queredes, acelerarse. De acordo? Pois un campo eléctrico e acelera o electrón na dirección do campo eléctrico. Agora, que facedes para torcer un campo eléctrico non torce? Un campo eléctrico constante non vai torcer unha partícula cargada, só acelera. Para acelerar na dirección transversal, é dicir, para torcer, o que utilizado son campos magnéticos. Entón, un campo magnético perpendicular á dirección do movimento dunha partícula vai a torcer a derecha ou a esquerda, dependendo da carga da partícula. E sería un pouco como a moto cando toma unha curva, a aceleración centrífuga ou centrípeta ou estas cousas que sentimos. Pero se facer unha forza perpendicular á dirección do movimento para que a moto se torce, para que colla a moto. E ademais a forza que tedes que facer é máis grande se a moto vai máis deprisa, é dicir, os neumáticos teñen que ser millores para que a moto vai a moto. Ben, aceleradores os máis sinxelos, digamos, conceptualmente, son os aceleradores lineais, simplemente facedes un acelerador moi grande, moi longo, que va desacelerando as partículas con campos eléctricos. Hai un pequeno matiz aquí, e eu se fago un campo eléctrico, é dicir, unha diferencia potencial, pois de 100 voltios aquí, e colle un electrón, pois vais a acelerar. Pero se fago a mesma diferencia de potencial con unha distancia máis grande, vais a acelerar exactamente o mesmo, vale? Porque a velocidade vai depender só da distancia potencial. Entón, non podo facer campos intensísimos, porque non se pode facer tecnológicamente. Entón, o que se fai é ir cambiando a polaridade do campo. De tal forma, imaginar que isto é un electrón. Entón, cando entra aí, pois, vese atraído por a parte positiva. Cando está no medio, cambiamos a polaridade de tal forma que non puxamos. Vale? E así vai ser acelerando máis cosas. Unha forma máis sinxela de entenderlo como se fose unha onda. E isto lo sabedes ben aquí na costa, todos facedes surf, entonces pues, é como se fose un electrón que está aí nunha onda electromagnética. Ben, así como se aceleran, e despois para curvarlos, como dixen, necesitades campos magnéticos. Os aceleradores non son exactamente circulares, o que teñen son unhas trayectorias pois rectas e despois curvarse, hai uns puntos onde hai os campos magnéticos. Entón aquí se curvaría, aquí se aceleraría, se curvaría, aceleraría. Ben, estos son algunhas das fotos destes aceleradores. Este é un acelerador vello que non sei moi ben ni siquiera tal, probablemente os aceleradores do CERN utilizanse todos. Os vellos vas utilizando e algúns que levan 50 anos funcionando. Hai 50 anos os científicos levábamos bata, agora xa levamos bata. A maior lonxitude, se queremos máis enerxía, necesitamos facer aceleradores cada vez máis longos, é dicir, con radio curvatura cada vez máis pequeno. É como se tomásemos na moto curvas máis abertas. Podemos tomar curvas máis abertas a maior velocidade. Vale, se a curva é moi pechada, a velocidade é menor. Se a curva é moi aberta, a velocidade é máis grande. Entón, se quero ir a máis velocidade, necesito curvas máis abertas. Necesito un acelerador que sexa máis grande. Vale, este creo que é o SPS, onde se descubriu a partícula Z. Bueno, despois xa no CERN, este Large Hadron Collider, que é este acelerador, que é o máis grande que temos para xogar, bueno, os físicos. É unha aceleración que está nun túnel de 27 km, a fronteira de Francia e Suiza. Francia é esta parte aquí, Suiza esta parte aquí. Se o laborema, aí podedes ver o aeroporto de Xenebra, para que os farades unha idea. Este é o CERN, digamos, o sitio principal do CERN. Aí estamos todos os salados eses que vos ponía ao principio, que non temos nada, parece un grupillo nunha gráfica. A división teórica, pues, está, a parte de teoría, está máis ou menos por aquí, como un edificio. Por esto, pues, Xenebra está mal. Vale. Entón, bueno, estos son 27 km. Este é un acelerador máis pequeno anterior, que é o SPS, onde se descubriron as partículas sobre o Z. Aquí deus un premio Nobel, aquí deus un premio Nobel, pero realmente só os teóricos. É unha cousa un pouco rara. Tienes un premio Nobel os experimentais, tamén os teóricos, pero aquí deus un premio Nobel só os
teóricos que hai. Bueno, e aí vedes que hai sempre aceleradores máis pequenos, entón a idea é que se van reutilizando, isto é unha especie de reciclaxe, os aceleradores anteriores sempre para ir acelerando cada vez máis en máis. Ben, entón, esta é a sala de control, vale, do LHC, aí deixaron invitaron unha vez porque había unhas colisións de protón contra núcleo, unhas que son máis especialistas, entón arriscaronse de deixar entrar un teórico aí, eu xa vedes que non sei un pouco, vale, non me cheguei moitas as cousas que non entendo nada, porque non se confesa nada. Este é o botón para encender o LHC. Bueno, realmente non se fai así. Para encenderlo, isto é toda unha serie de controles que se van facendo, cada vez que os van, non é que encendan, empeza a funcionar, como comenzar a luz. Van facendo cada vez unha serie de controles, van metendo, introducindo os faces e así. É unha cousa bastante laboriosa e un pouco artesanal. Unha cousa que eu tampouco sabía, que requires un pouco tamén de know-how, se dice en inglés, como se dice, de saber como facer as cousas, un pouco de experiencia. Eso é para apagarlo. Isto probablemente que hai alguna lei suiza que si tes un acelerador que pode destruir o universo, necesitas ter un interruptor para apagarlo. Si isto destruise o universo, non chegaría ninguén a ir a apagar nada. Pero bueno, é un sistema de seguridade, se llevan allí, pinzan, apagan. Ben, entón, os experimentos como se fan, temos os protóns aí dentro do acelerador, vanse acelerando, non se mete un protón só, de acordo? Porque iso non teria moito sentido. E entón, chega un momento en que colisionan con un protón na dirección contraria e saen unhas partículas. Esas partículas hai que medilas, de acordo? E entón, mídense nestes detectores. As colisións non se fan aí en calquera sitio, fanse en sitios determinados, porque senón non se pode medir. E dixen que non se mete un protón só, porque non teria moito sentido, que se meten son paquetiños de protóns, que levaba de protóns, unha cousa así. E os paquetiños, canto máis pequenos sean, pois é mellor, porque así producen máis colisións por segundo. Creo que queres facer moitas cousas. Isto é como é o anel por dentro, eses son os imáns, estes 14. Estes imáns foron a parte máis cara do LHC, e por iso que o coste do LHC é tipo 2.000, 1.000 ou 2.000, non sei exactamente cantos miles de millóns de euros. Vale, como vistes varios anos, tipo de anos. A cousa simpática destes imáns é que non podedes facer un imán en campo magnético tan potente como se necesita con material normal. Entón necesitades imáns superconductores e este material superconductor que se utiliza aí ten a manía de ser superconductor só a esta temperatura, a temperatura do helio líquido, 1.9 Kelvin, que é menos 271,3 grados centígrados. Todo espacio, a temperatura do universo é 2.7 Kelvin, a temperatura aquí é un poquinho máis alta, afortunadamente, pero a temperatura do universo é 2.7 Kelvin. Eso é a temperatura que quedou do Big Bang. O Big Bang ao principio era moi quente, podedes imaginar unha cousa moi quente que deixades, bueno, unha cousa moi quente que se enfría a medida que se expande, entón a temperatura que quedou é 2.7, é dicir, a temperatura do LHC é máis fría que o espacio exterior, é unha neveira de 27 km de circunferencia. Só os humanos somos capaces de facer unha cousa así nesta parte da galaxia. Isto é unha foto dos dipolos, isto é a parte máis cara, os máis superconductores están aí. Bueno, aí un esquema un pouco máis tarde. Este é como é o campo magnético. Hai un campo magnético que vai aquí por arriba, outro campo magnético que vai por baixo. Se queredes torcer un protón que vai nesta dirección, un protón que vai na outra dirección, como teñen a mesma carga eléctrica que van en direccións contrarias, os campos magnéticos teñen que ser contrarios. Non sei se sabedes estas requisitas que con pouco se indican. Se o campo vai así, e isto é como é o acelerador, pois baixo. Entón, ese sería o acelerador, e despois as colisións fanse neses puntiños determinados, onde hai experimentos. Non podemos facer unha colisión aquí, primeiro porque rompería algo, e segundo porque non veríamos nada, non sería inútil facer unha colisión aquí. Entón, as colisións fanse en puntos determinados. E mídense con eses detectores. Por exemplo, este é un dos detectores que se chama CMS, este é o máis pesado de todos.
aí vedes cando estaba construído, vale, estaba vendendo todo aí, e cando está xa completamente construído, este é unha caverna que hai 100 metros debaixo da terra. E unha vez que está construído, pues está prácticamente chea esa caverna. Esas cavernas son cavernas pues, moi grandes, a 100 metros baixo da terra, que non sei, sobre 20 metros de alto, e unha vez que está todo construído, pues non cabe nada máis. E isto é o que se observa. Por exemplo, pues, isto é unha conexión de protón contra outro protón, na que saen dos fotóns, estas partículas de aquí verdes son fotóns, estas son outras partículas sagradas. E hai subdetectores de tal forma que cada partícula deixa unha traza distinta, deixa unha pegada diferente de cada un destes subdetectores, de tal maneira que a podamos identificar. De acordo? Pois isto é un candidato a Higgs. Isto podría ser a producción dun Higgs que decae en dous fotóns. Non podemos saber exactamente cal delas será un Higgs, porque había moito, pero isto podría ser. Outro dos experimentos é Atlas, este é o máis grande de todos, que mide 44 metros de longo. E unha das cousas do LHC, que é un movimento tecnológico que fixo falta facer, é en computación. É dicir, si só cos datos que sairían de aí, que só se miden unha parte infinitesimal de todas as colisións, tipo unha de cada 10.000 ou unha de cada 100.000 colisións, pois só con esas teríamos para encher un CD cada 7 segundos, que daría unha torre de CDs ao ano que chegaría a estratosfera. Eso evidentemente é moi imposible. Entón hai que facer pois, a computación, o que se fai son novos desenvolver a computación con novos retos informáticos. E, pois non sei se sabedes, pero a web foi inventada no CERN, o acelerador que había antes, o LHC que se chamaba como. É dicir, sen o CERN non teríamos colisións elevadas. É dicir, unha das cousas importantes que se hai como experimente de LHC. Este é o detector Atlas aí tal como está baixo terra e acaba. Ese é o mapa. Ben, ese é así en 3 dimensións, un pouco máis visual unha resolución real ou unha postón e as partículas que saen. Hai outros experimentos, un deles é ALICE, que mide con plasma de Quasarons, que é un traballo máis, pero bueno, non lo vou explicar hoxe, porque xa non hai moito tempo. O experimento LHCb, que é outros experimentos que hai ali, que mide unha cousa que se chama violación da simetría CP, que é así, dito así por moito, pero o que trata de explicar é por que hai máis materia que antimateria no universo. Vale. Entón, o que busca o LHC son as simetrías e tamén a modular das simetrías, como se xenera a masa das partículas elementales, como son de Higgs, que se descubriu, como se xenera a masa observada do universo, que, bueno, non expliquei, pero está relacionado con plasma de Quasarons, como se diferencia a materia da antimateria, a violación CP, que é o último que dixo, pero hai outras cousas que tamén nos gustaría medir, por exemplo, se existen outras partículas, como partículas supersimétricas, que son un tipo de partículas novo que se propoñen, ou se hai materia escura, estas partículas supersimétricas son materia escura. Cantas dimensións ten o universo, se ten só estas 3 dimensións espaciais de unha dimensión temporal, ou se ten 10 ou 12, como había en teoría de cordas. Estas son as preguntas que busca o LHC e que vai seguir buscando nos próximos 20 anos. Casi vou deixar aquí, porque creo que se acaba. Deixo aí esa foto. Este é o CERN en un laboratorio global, onde están basicamente todos os países europeos que teñen física de partículas, con máis de 50 anos. Vamos un pouco tamén como exemplo para un programa da ciencia que cada vez necesitan colaboracións máis e máis, por exemplo, estas de Atlas e CMS, experimentos que vos ensinei, pois teñen cada unha por 3.000 persoas en esa programa. De acordo? Moi ben.